Ben, sea cal sea o acordo que se tome, o Concello de Silleda, con estes presupostos que estamos aprobando, estará en condicións e, ademais, dirá que sí, gústenos máis ou menos, dirá que sí desde o primer momento e estará en condicións de facerlle frente, a pesares de ter otorgado durante este ano pasado as axudas que todos sabemos que demos e a pesar de ter feito para este ano pois bonificacións como é a taxa da basura. Como decimos, o que inicialmente se está vendendo pois como un presuposto magnífico, un grandísimo presuposto para a Silleda, podría ser, ou se eses fondos que se consiguen a maiores se dirixisen a actuacións necesarias e productivas para os sillenses, pero realmente o que estamos vendo é que as actuacións que se nos plantean ao final pois non van a aportar nada bo para os veciños e ao final pois será tirar cos cartos. É o que digo, é vital para a economía deste concello e posiblemente pois tamén outras administracións deberían axudalos, non? Pero este concello tamén, e por iso se está pedindo desde varias institucións ese fondo de axuda para a hostalería e o turismo que debería estar contemplado nestes orzamentos.